Francisco Fraga, o candidato por Ourense da coalición entre Espazo Común, Recortes Cero, os Verdes e Municipalistas ao Parlamento Galego, aboga por máis servizos sociais e máis emprego estable para a comarca do Carballiño e tamén do Ribeiro. Para Francisco Fraga hai unha demanda clara dos veciños do Carballiño e de outros concellos da comarca por cubrir unhas necesidades que agora están deficientemente cubertas. Di que necesítanse máis centros residenciais e de día e unha mellora nos servizos do Centro de Saúde do Carballiño. Por outra banda, Fraga considera que o Carballiño ten unhas potencialidades económicas e de emprego que aínda non están aproveitadas, que temos a infraestructuras e hai que tirar delas para conseguir un emprego estable que non dependa de festas ou temporalidades. Na entrevista mantida onte co candidato de Espazo Común, falamos tamén de propostas para a comarca do Ribeiro. Francisco Fraga aposta por darlle un pulo ao sector agrogandeiro, igual que na comarca do Carballiño, pero no Ribeiro, coa especificidade do cultivo do viño, defende un plan estratégico que vincule o sector vitivinícola aos sectores turísticos e productivos. Pois xa que me demandas que vai ao concreto, eu creo que nesta comarca, pois, e indo co que enlazaba antes co tema, coa cuestión sociosanitaria, eu creo que hai unha demanda que se ven repetindo ao largo de todos estes anos que pois a situación do Centro de Saúde do PAC de Carballiño, que eu creo que é fundamental pois que un novo edificio, unha nova prestación axeitada pois as necesidades desta comarca. Tamén quería falar, se me permites, vou ao meu concello, é dicir, vou a outro sector vinculado tamén co tema sanitario, pero sobre todo co tema da atención aos maiores. Por exemplo, necesítanse espacios para atender aos maiores, ben sexa residencia. No meu concello a verdade é que non hai residencia nin hai centro de día. Hai unha cousa que se puxo en marcha que se chama Fogar do Maior, pero que desde logo non dá resposta ás necesidades que teñen os nosos maiores. Non podemos mirar para outro lado. Hai que prestar atención aos nosos maiores e unha atención axeitada. Por que? Porque a maior parte da poboación da nosa comarca xa vai cara máis de 65 anos. Piñor necesita, e como a Piñor moitos outros concellos, necesita pois un pequeno centro residencial cun centro de día. E como a iso, pois a maior parte dos centros dos concellos da comarca donde non existe.